No mes de novembro de 2019, a xerencia do Chuo comunicaba a decisión de pechar a sala de partos do Hospital de Berín. Era algo totalmente insólito, non... Nunca se falara de pechar o paritorio, nin se avisara de que podía pechar, nin, nin nada. Entón, foi un, foi un xoca, verdad. A reacción da veciñanza foi inmediata. A comarca inteira levantouse contra unha medida que consideraban inxusta. O feminismo galego fixo súa tamén unha loita que encabezaba o persoal que ata entón traballaba nese servizo. Ninguén esperaba ese, ese movimento tan, tan brutal, social, que, que houve. Foi encender a mecha, e a noticia, e sen prácticamente non ter que facer nada, e, o povo volcouse, volcouse con, con nos. Estes días cúmprese un ano desde que a Xunta de Galicia decidira rectificar e volver a abrir a sala de partos do Hospital de Berín e son moitas as emocións que afloran. Sempre falamos non entre nós eh, que profesionalmente nunca vamos vivir algo así. Eh, espero non vivilo polo, polo motivo polo que foi vivido, non? Pero eh, ver que un pobo enteiro, eh, incluso, por exemplo, o primeiro día, o día que foron eh, días despois de anunciar o peche foron ali a, a Berín a facer un, no salón de actos a comunicar a noticia e eh, ver o salón cheo e cando, cando nos eh, entramos a xente levantou, se aplaudiu eh, esas, o sea, na, vida, na vida vamos voltar vivir eso, eso que nos queda ao final despois de todo o sufrimiento que por, por lo menos a xente estaba do noso lado entendía que se estaba facendo unha, unha injustiza eh, ese respaldo eh, é o que nos vai quedar para toda a vida. Neste último ano naceron en Berín 115 nenos, superando as cifras que a xunta prevía e pondo de manifesto a necesidade dun paritorio neste hospital.